Maruja, cantos almacéns habían ares? Mira, pois había desde América da Chula, as Forneiras, o Xito Mantarola, Pepe o Mantarola, a Pedrafeita, Socorro da Perocha, e ainda había algo máis. Así que había, o da Patela. O da Patela xa dixo. O da Chula. O da Chula tamén xa dixo. E xa non houve máis. Despois veu o Arévalo. Socorro da Perocha, dixo, non? Sí. Despois veu o Arévalo. Despois veu o Arévalo. E despois veu Peña. Peña. Con a fábrica de escabeche. Despois veu Peña. E despois Arévalo, Salazón. Era Salazón, se traballaba o mocarte. E a sardiña, sí. E tamén se traballou o xurelo. Eu estuve no xurelo. Preguntámonos de onde ven todo o que nos rodea. Buscamos aquelas mulleres que, co seu traballo, fixeron de Ares o que é agora, un pobo de cara ao mar. Gravando, entrevista, Porto. Así se facía o México, non? Pegado con o outro lado. E o nudo é así. E o nudo ten que ser como o de mariñeiro. Claro. Se xuntan dúas así, e aquí faz o nudo. Porque... E para este lado había outro cacho. Outro cacho, claro. Porque... E se iba facendo de lado a lado, daba seña volta, claro, e se daba de lado a lado, estado. Pero eu nunca o fixen. Eu, por exemplo, Juan me empezou a facelo. A enseñar a facelo, pero despois xa non seguín. Eu podía a mi madre, pero aquelas pezas que el botaba, cortaba... Facían metros e metros dele. Arre, carai, se facía. Sí. E Juancho tamén fai, e bueno, homens da rede aquí sí, pero mulleres non. Había que chamalas a Malpica e a Callón. Eran donde eran as mulleres rederas. As mulleres en sí traballábamos na moito. Casa, traballábamos na terra e nos traballábamos na fábrica. Eu do caixón da rampla de baixo, da rampla grande, cun caixón de pescado. Xa estaban todos cas fuentes. Esperando, aí ven unha Maruja, nos Jaljos, en Chanteiro, en Montefaro, que daquela había os soldados. Daquela estaban os soldados. Non te acordas? Non, eu non. Ai, sí, os soldados. E ali acaba de vender o pescado. O que me sobraba, o tiraba, porque... Non o ibas traer de volta. Non o ibas traer de volta. Así que... Mas o rejalaras. O rejalaras. A vida... Pero eu aos soldados, pa que o comeron o capitán? A vida do mariñeiro toda a vida foi así. Foi moi mala. Foi mala porque empezaron a ir ao mar máis pequenos que estes nenos. De 14 anos, o meu amor. Pasámoslo mal. Sí. Ai, sí. Pero ben tamén o temos pasado. Eu o teño pasado moi ben. Moi ben. Pero xa collín outras épocas. Collimos outras épocas. É verdade. Pero bueno, collimos esas épocas, pero collimos outras peores. Peores, porque iban para o mar e non ganaban nada. Porque aquí nunca morreron os homens creendo que estaban asegurados e non se cobrou nada. Porque non estaban asegurados. O meu home empezou a cobrar pouco porque houve barcos que non tiñen asegurado. Claro, eso bueno, tamén é que eu, pero bueno, porque cotizaban pouco. Non cotizaban nada, comían todo eles. Claro, pagaban pouco de cotización. Porque oíche, hai 26 anos que morreu o meu home, vai facer 27. Sí, sí. E aínda a sardiña vai ao mesmo precio, sí, E vas ao mercado, é como compras o xurelo. É como a compras. É como compras a parrocha. Se non se pode comer.
Fame así. Antes e fama agora. Sí, sí, fame antes e fama agora. Así, así que, por eso... Pero, por eso a ver, eu xa non collín esa época. Claro, ti non. Porque nós estuvemos, despois de que empezamos a traballar, eu traballaría 6 meses sin asegurar. Despois xa nos movimos as mulleres da fábrica e nos aseguraron. Porque quen lle pedía uns guantes pa ir ao pío? Mano, nada. Xa había gritos que non xos daban, ni mandiletas, nin botas, ni nada. Todo. E despois, pois nos metimos, si, estuvemos creo que 4 anos, máis ou menos asegurados. Mais non. Non, mas o que pasa que tuve, estaban todas as cousas eu así entrampadas. Aí xa me no, furé. Ti non aí, estabas. Eu aí xa estaba traballando no parrocho. Pois estaría, sí. Estuvemos 4 anos que non nos valieron para nada, nada, 4 anos, pero se cobraba, antes se cobraba por semana. Sí. Bajábanse as descargas. Como querían. 5 pesetas, agora como querían. Era un desastre. E vou vos a dicir, aqueles lanchos que traían de sal que había que cargar. Aí eu xa non fun a eles. Non, aí eu non. Pero claro, eres máis maior, descargaban a lengüeta. E vos pagaban, vos daban unha chapa, non? Si, sí, nos daban unha chapa. E por esa chapa nos daban un patacón. Un patacón. Cantas, ay, Dios, cantas cestas, tantos patacóns. É que tanto, aí está. Eu xa pero ainda había quen roubaba, A ver, si, se podía, si, claro. Que se levabas 20, dixías que levabas 10. Claro, porque lle quedaba, E se non sabías contar máis. Non? Si, sí, se sabías contarme, daquela non se sabía contar. Viñan, cando viñan a buscar a cabeza, a fábrica. Cabeza, sí, a fábrica. Se vendía por caixas, sí. Para as terras. E nunca buscaron de picar o sal no pío. Si, sí, sí. A ti, sí. Eu teño limpiado os píos. Tiña que baixar nunha escada bueno, pero para limpiar o pío. Cando entramos, Nadarévalo, cando entramos, Nadarévalo, que foi o primeiro. Si, sí, sería o que quedaba abaixo. O sal que había era con maestro. Sí. E unha espacucha da Dolulla, metidas abaixo, e cun pico, como se fóramos homes. Sí, picando porque se secaba. Sal, te parecía cantería. Sí, pero eso non. Aí eu sí. Isto é un dicho. La mujer del marinero se puede llamar viuda, sí. Que cuando va para la mar, va para unha sepultura. Que é que trágica te pone. Ai, oíste, pero cántales aí de las que sabes tú. Nosa señora do Carmen, que nos dé o vento en popa, que somos los aresanos, levamos la vela rota. Levamos la vela rota, esa non quedan estrobos. Porque de tanto remare foronse rompendo todos. Polo mar abaixo vai unha troita de pé. Corre que te corre, quen a poider acoller? Quen a poider acoller? Quen a poider a pillar? Polo mar abaixo vai unha troita de pé. Que vida máis esclaviña a vida do mariñeiro, que vida máis esclaviña a vida do mariñeiro. Veñen cansados do mare e mollados dos salseiros. Veñen cansados do mare e mollados dos salseiros. Alá. Xa está. Cortamos. Madrugábamos moito. Me levantaba mellor ás 3:30 da mañá. Despois íbamos pa Coruña nun coche. Varias. Entre varias. E ali pois tamén subastábamos. Pero a vida compaginábamos da seguinte maneira, co mellor da Coruña nos en Ares xa estábamos ás 10 da mañá. E cos cartiños que che daban, por lo que che vendían, pois xa viñas pa casa cos teus cartiños, foran máis, foran menos, e así, e despois salías polo pueblo, vendías un pouquiño coa carretilla,
E despois de que acababas coa carretiña, viñas pa casa e facías a comida e, bueno, facías o que podías, todo o que podías. Pois era traballar, levantarme, ir no coche obrero a Ferrol e despois coller a lancha. Había as mandaderas no muelle que nos viñan levar a mercancía. Despois vender na plaza por docena e así. Ibas ao muelle e o muelle estaba cheo de xente que iba a pescar. E despois a xente que viña por ali a comprar. Hasta que nos quitaron de vender na calle. Entonces tuvemos que facer a maneira de ir a outros sitios, para Ferrol, para as lonjas, que xa empezaron a ver lonjas, esas cousas. Pero éramos un lote delas, así que éramos. Era moi duro, chovendo e ventando, con frío e con todo. E, bueno, e nos aí ao pé do cañón. Por iso agora somos maiores e xa non valemos por moito máis. Porque temos traballado moito. Sí. O que menos nos gustaba era madrugar. Pero por lo demais me gustaba, sí. Hai quen non lle gusta este traballo que o detesta, pero a min me gusta, porque foi o traballo de toda a vida da miña familia. Miña abuela tiña fábrica de salazón e transportaban pescado para Madrid, para Barcelona e por aí. E mi madre xa foi criada en eso, porque miña abuela morreu aos 15 anos. Tiña 15 anos mi madre cando morreu e tuvo que empezar a ir á plaza. Estaba estudiando para profesora e, como había que colaborar, pois quedou o estudio en outro lado. E iso, e como mi madre estaba en eso, eu xa fun criada en eso e por sempre me gustou. Como se complementaba o traballo das mulleres co dos homes? Oh, moi ben, porque, a ver, en Egaras, por lo regular, pues eran mariñeiros, moitos mariñeiros, e había, casi todas tiñan homes de mar. Entonces tamén se acoplaban a eso. O home chegaba de mar de pola mañan e iba a tarde tamén para o mar. Entonces tamén, ben. Daquela época, que é o que máis bota de menos? A ver, en aquella época, de menos, penso que no tuve nada. De menos non voto de nada. De momento non voto de nada de menos. E o traballo dos homes e o das mulleres estaba igual de valorado? A ver, o das mulleres nunca estuvo valorado. Hoxendía ainda non estaba, canto menos daquela. Ainda era diferente, era peor ainda. Non estaba, non. Ganaba moitos máis os homens que as mulleres, sempre. En calcar traballo, sempre foi igual, eu penso que... Será? Lembra canto cobrou no primeiro soldo? A ver, o primeiro soldo... penso que sobre... 200 pesetas ou 200, é pouco. Más ou menos. Estefina Ripas, este Rosita Milomas, esta xa non me acordo quen é, me parece que aquí hai barria xa que morreron. Esta morreu, este é Carmiña, a madre de Necane, a ver, esta é mi madre, esta é a Jarrafona, esta xa morreu tamén, Titola, estas todas xa morreron. Esta tamén, mi madre, bueno, xa morreron a mitad delas.
E aquí falan, aquí faltan moitas, porque Dora non está tampouco aquí. Aquí faltan moitísimas. Isto foi moitísimas. Faltan moitas, eh? Aí faltan moitas. Había unhas mesas grandísimas, eran moitísimas mulleres, éramos 50 ou 60. O metían nos píos, os píos botabanlle salsa, botabanlle auga, os enchían de auga e botabanlle sal, e cun couso así de gordo, un pau, cunha cabeza redonda no, na punta, pois iban o desalando para que se fixera a salmoeira. Botabanlle unha patata, cando flotaba a patata era que estaba a salmoeira ben, xa. Ali botaban o pescado, e cando había que escaparrar, quitaban con unha cousa redonda como se fuera un truel, non sabes? Botaban nas caixas e nos poníamos todas a traballar na mesa, a escaparrar, quitar a cabeza, escaparrar o ojo, despois o lavaban. Os corrían ben nunhas paxes, nunhas paxetas, e lejos xa nos daban as mulleres que poñían nos barriles. Teño unha foto pequeniña, que aínda se ven todas, nos vemos todas na mesa traballando. Mi madre, que xa, os anos que morreu, todas estábamos. E mi madre se poñía así, e perdonade pola palabra, pero dicía, dade ñas más, carallo! Sí, para que traballaran más apuradas. Porque si nos, si, a veces nos daba por cantar, e cantábamos, xa nos mandaba cantar elas, porque así éramos moitas, pero nos levábamos todas moi ben. Silencio. Finadora. Eu tiña 15 anos cando fun a traballar con vos, porque sabes que quedei aos 8 anos sin madre, había que xudarme a meu pai que tiña animales, e fun traballar, e como meu primer sueldo, comprei unha lavadora para non chegar a casa e ter que volver a lavar seguido. E sabes que traballaba nos días e noite descargando, e o sal e todo. É o pescado que viña de Sada, é o pescado que viñan as xuberas, que viñan de non sabe Dios de onde. E había moitos meses de moita xeada, e de moito frío, que tiñas que poñelas máis encima de aquela fogata que poñíamos nos 4 latas, para poder quentalas máis. E beber aquel calamuchiño. Sí. Ou non? Sí, sí, sí. E se pasaba moi ben. Se pasaba moi ben, porque había contos, aínda que había a jefa nosa que decía, dadlle as maus, pois había que darlle as más, fora como fora. Había moita necesidade. Exactamente. Pero bueno. Sí. Eu traballei o meu, Dora, tamén. Tamén, sí, muller. E teño baixado ali, descargaba os coches como vos. Claro, Con Ignacio. Claro, aínda que son máis maior que ti, sí. Pois tamén íbamos, abríamos a fábrica, porque a tía miña política era a que mandaba na fábrica. Entón, abría a fábrica, chegaban os coches e había que andar. Tanto ti como eu, como calquera que fose. Dañas máis Dora, claro, dañas máis fina. Sí. E nós estábamos dándolle aí quedándolle. Sí. E despois íamos aos píos. Sí. E os píos sabías que sacar o pescado. E sabelo sacar. Porque si non había bronca, que o pescado se estropeaba. Se estropeaba, sí. Si non sabía sacar. Eu era que sabía sacalo, e Manola. Despois entre Manola e máis eu enchamos as caixas de bocarte, o que fose, e aí se pasaba para as mesas as mesas de descabezamento, que así temos as más todas fastidiadas de tanto dar a cabeza. De tanto traballar. Exactamente. Pero bueno, o temos pasado moi ben. Nos reíamos. Sí. Contábanos os nosos chistes, as nosas cousas. As nosas cousas, traballábanos de 9 a 1 da tarde, de 3 da tarde a 7 da tarde. E cando non ibas de noite para descargar. Traballamos toda a noite descargando peixe. Claro. Todas as cousas así, que foron momentos de que eran duros. Duros, moi duros. Miña mãe, cando traballaba aquí na de Socorro, se sabes que para lavar o pescado, tiñan que meterse hasta a cintura no mar, que fora xaneiro, febreiro ou marzo, eles para lavar o pescado se tiñan que meter ao mar para lavar o pescado. A miña mãe, gracias a Dios, era un mulher moi fuerte e aguantou. Que morreu aos 92 anos e aguantou toda esa época da vida, moi dura, máis dura que a nosa. Daquela, eu e máis Manuel eras que estamos no pío, pero eses eran traballos de homes, que estaba meu tío Perrolio meu tío de Pedrós, Lirón, e chamaban Lirón, eses eran os que estaban nos píos. Nos píos eran. Quen foi a que caeu no pío?
recordo que era unha. Sí, pero non, non me acordo. Unha compañera nosa, sí. A señora Manola se fixera, buah, como amada Manola. Sí, sei que me parece que... Non fora Angelita a Cuca? Posiblemente, sí, que estuve a rebaixar un tempo. Sí, parece que fora Angelita a Cuca que caiu no... Que sí. Eu tiña bastante respeto no por aí, pero bueno, andaba. ¿No? Bueno, sí, a ver, os píos eran... Eran temerosos. Eran. Sí, porque sí. Tiñas moito que ter moito control. Aparte, a grasa que despide o pescado, o saín por resbala. As botas eran... Sí. Se estaban demasiado gastadas, tiña moito uso. Moito uso, sí. Entón, resbalaba moito e tiñas que estar con moito cuidado para todas as cousas. Para todo, sí. A sosa era para todo. Que hoxe tuve unhas máis queimadas a sosa. Exactamente, a sosa era para todo. A sosa era para lavar os píos, para lavar os barriles, para todo. Lavar todo. Mira a fotografía esta que linda é. Toñita Cubanita, Teresa, a Cuca e despois... Eu xa non vexo moito aquí, porque ten tres unhas gafas, pero está a señora Toñita aquí, a García... Sí. Están todos aquí. Sí, pois pues aí me parece que son 17 personas as que están aí. Por aquí, por aí sí. Estaremos 17 personas, sí. Sí que sí. Sí que estamos, sí. Esta outra, tua prima? Ten miña prima Manola Farías e Dora. Sí. Sacando pescado pío, do pío, como cartiños. Como carte. Sí. Sí, señor. Está facendo a sal, sabes? Para a salazón, para o pescado, sí. Xa. É amasadora, é a mí que me chama, te digo amasadora. Sí, porque que está aí en obras. Estaba en obras, si te acordas, sí, sí. Que estaban obrando, sí que ampliando estaba, sí. Todo, sí. Pero bueno, eu me acordo naqueles tempos que dabas un paseo por aquí, por o muelle, era moi agradable, porque salías daqui, alá hasta xunto ao médico, todas eran fábricas. Todas, de pescado, sí. Todas. Quitando algunha casa, tal cual, rara, todas eran fábricas de pescado, todas. Entón se vivía deso, entre mariñeiros e bazán poucos, e pois foi cando a auga da Astana, en fin, pero mentras se viveu sempre do mar. E botaban os cativos, iban á rampla, botaban unha vara e se traían pescado para casa. Ah, iso sí. Que ahora non o se venían darlle ao rabo. Ahora non. En Cerizos, que ahora caviar, nos fartábanos de caviar. Collíamos un cubo de caviar, é unha peza, víamos os eritos con un cacho de pan de maínto e unha botiña que levábamos de viño, tomábamos o caviar, o noso viñiño, ni que fora un cava. Pero temos pasado moi ben, porque aquelas risas que tiña, non sei todo. E damos 4 ou 5, verdad, sí. Temos pasado. Moi ben, moi ben. Ainda que andábamos polo arrastro, polos carreiros, porque non había onde agarrar. Madre querida. Bueno, aquelos foron, sí. Sí. Aí vamos tamén a Sabadell e ali a Redes, que había moitas, moito marisco. Sí. Intemporais, como as ondas do mar que se moven coas mareas. En silencio, mais sen perder forza, sen descanso e sen queixo. Constantes, inesgotables e experimentadas, agochando unha chea de ventos e correntes, as súas historias. Moito cambiou todo dende que botaron a andar, pero a delas segue sendo o noso ronsel. Un camiño das mulleres e da terra, un camiño noso, no mar.